é frear lentamente. En caso de que acabamos tendo sinistrado contra ese animal, pois o impacto vai a ser máis leve tanto para el como para nós. Se finalmente impactamos contra o xabarín, que temos que facer? Pois, dende logo, frear o coche, poñer as luces de emerxencia, tamén poñernos o chaleco reflector, chamar a emerxencias e, por suposto, non movernos do sitio. Hoxe estamos con David, que ten un taller en Sada, e dinos, David, que entre os meses de outubro e de marzo, alo menos un sinistro o día con xabarín atende el, un coche que ten que arranxar precisamente porque bateu contra un animal. E ollo, porque as reparacións poden chegar a ascender aos 6.000 euros. Tamén nos dá un consello que, dende logo, podemos ter máis que en conta, atentos, porque dinos que nas cláusulas do noso seguro do coche podemos engadir unha que é precisamente que nos cubra calquer tipo de accidente cinexético. Últimamente é raro a semana que non entra un vehículo que ten un incidente contra un xabarín. No ano pasado rexistráronse en Galicia máis de 1.000 accidentes contra animais cinexéticos. David, creo que non foi o caso, pero teríamos aquí un impacto moi similar ao que teríamos con un xabaril, non? Cales son os danos máis habituais? Pois os danos máis habituais son golpes dianteiros, paragolpes, rejillas, faros, capó, aleta e tamén o que é a mecánica os radiadores. Nalgún caso, hasta chegan tamén a saltar os airbags. Canto nos podería custar unha reparación deste tipo? Normalmente andan alrededor de 1.500 a 6.000 euros. Moi importante, ainda que temos a póliza a todo riesgo, ter a cláusula que cubra o de animais cinexéticos. Se o accidente, o sinistro, é cerca dun coto de caza, ten que responsabilizarse dise sinistro. E despois, se é unha autopista, teñen que responsabilizar eles dese dano porque teñen a obligación de ter zonas protegidas para que os animais non podan acceder á autovía. E unha vez que temos o sinistro, o primeiro que hai que facer, poñer o chaleco reflectante, os pilotos de emergencia e despois o recomendable é chamar a emerxencias, o 112, o Garda Civil para que abra un atestado do sinistro e documentar con fotografías do animal, do coche e do lugar onde aconteceu o sinistro. Estamos falando xa do propio sinistro, David, pero como debemos actuar se estamos en estrada, vemos o animal de frente, é inminente que vamos ter un impacto? Cal é a mellor maneira de proceder para minimizar o golpe? Eu recomendaría sempre frenar para intentar evitar o impacto, nunca intentar esquivar, porque podes ter un sinistro moito maior ao chocar de frente contra outro vehículo. No caso de que non das evitado o impacto, eu recomendo sempre hasta levantar os frenos para que o coche non baixe moito de diante e evitar que o animal poda entrar no habitáculo do vehículo. A época de inverno, de outubro a marzo, é cando hai máis incidentes, porque cando están as hembras dos xabarís en celo, entón hai máis movimento de xabaríns. Sobre todo aquí en Galicia, que hai moita zona rural, en carreteras comarcais, que hai falta de iluminación, de visibilidade, tú atopas de repente na estrada e non tes tempo casi a reaccionar. Canto tempo de espera podemos ter se temos un sinistro con un xabarí? O normal de espera hoxe en día é de 2 meses. Cando é un sinistro que o vehículo non circula, intento sempre deixar un coche de sustitución, o priorizo. Entre 7 e 10 días. Os accidentes de tráfico con animais, como os xabarís, están á orde do día. É por iso que a posibilidade de cubrir estes incidentes é xa unha realidade na maioría das aseguradoras, pero como funcionan estes seguros? Pois descubrimoslo hoxe coa xente que sabe do tema, aquí da man de Narón Seguro. Siniestros, accidentes, un montón. E con bastante peligro porque, bueno, atañen non solamente un daño físico, sino un posible daño corporal, non? Entre 4 e 6 anos, aí onde empezou, vamos, o que é a cobertura, vamos. Nadie di que non. Non hai naide que lle digas que non esteña sensibilizado. A cobertura é unha cobertura complementaria, unha cobertura, además, moi barata. A garantía chamase cinegéticos. Eu consello sempre poñela en garantía básica de póliza, non? Coste mínimo 8 euros, 10 euros ano, e que as pólizas antigas ninguna tiña esta cobertura. Xa parece que vai por defecto últimamente. Si vai por defecto, excepto algunhas entidades que o teñen como garantía optativa. Hai que poñela. Subiu porque a siniestralidade e a frecuencia é maior e, bueno, aquelo que eran 2, 3, 4 euros fai 3, 4 anos era simbólico, hoxe o incremento un pouco maior.
Imaxinade que vimos de ter agora mesmo un accidente cun animal. Claro, o consello habitual é tirar moitas fotos para así probar que tiveses ese accidente, mas o que di Benjamín é que o principal é chamar a Garda Civil e atestados para que dean fe do acontecido. É imprescindible sempre chamar a atestados de Guardia Civil de Tráfico ou Policía Local, porque sí que é certo que as entidades que cubren estas garantías que sí exixen que se chame, que haya un atestado, vamos. E en base a ese atestado se tramita. Se tramita, además, hai que decirlo, sin ningún tipo de franquicia. É dicir, o siniestro págase desde o euro número 1. E no caso de autoestradas, por exemplo, ese tipo de vías que teñen un propietario, elas son as responsables de indemnizar no caso de que iso aconteza nas súas vías. Sin lugar a dudas, hai unha responsabilidade de autoestradas clarísima. Hai que recomendalo porque en xeral a xente que non ten na cabeza o que é a cobertura, hai que comentala e evidentemente propiciar a que a contraten, non? Que tamén vistes que dun tempo a esta parte ten aumentado considerablemente o número de incidentes. Un montón. É que estás vendo casos aquí abaixo no muelle, con xabarís fai uns anos con cabañas deles por aí danzando. A parte destas recomendacións que das, algunha máis que queras aportarlle a un usuario? Fundamentalmente, revisar e preguntar ao corredor que cada persona, cada usuario teña si está a cobertura contratada ou non. E se non está contratada, evidentemente.